facer alguna modificación, alguna historia, o queredes tirar desde outro lado, vale? Vale, nen? Despois que vades colgando, Diz cámara e ele responde che grava, non lle digas. Prevenidos. Bueno, chavales, Cámara, ele dice veño grava. dentro de un cuarto de hora a ver que fixeste. Veña. Hola, que tal? Prevenidos. Macho, hoxe estou grabando, Vamos. No, teño que dicirlo. Prevenido, silencio, cámara, grava. Vale. Prevenido, silencio, cámara, Grava. acción. Bueno, hoxe estamos aquí con Carlos Negro que nos vai dar unha charla sobre o seu libro Maquinaria. Carlos, de onde sueles sacar as ideas para facer os libros? As ideas depende do libro. Cada libro é un mundo distinto, pero sempre escribo sobre cousas moi diferentes. Entonces, cada libro, as ideas poden vir de ámbitos moi diferentes. Ás veces as ideas saen da propia vida, de túas experiencias persoais, outras veces tamén de todo o que leves lido, os libros que te marcaron, que che gusta ler e que che deixaron pegado, outras veces do que ves na tele, nas películas, das dunha canción. É dicir, a vida en si mesmo é a fonte de inspiración, o sea, estar atento á vida. Hai que estar moi atento á vida e ler moito. Sentí mareome, estou enfermo de ti. Repite. Sentí mareome, estou enfermo de ti. Solo che gusta escribir en poesía? Non, pero é o que máis me gusta. De feito, fago poesía porque é o que me permite expresarme dunha maneira máis persoal, a miña maneira, e non poño máis normas que as que eu quero. E a que me permite falar de cousas moi diversas. E unha novela require, ou a prosa require outro tipo de esforzo, mellor máis de continuidade, non? Dun traballo máis metódico. E a poesía permite mellor traballar máis así con instantes, non? E con sensacións. Pero, bueno, non me nego a escribir outras cousas. De feito, agora acabo de ser un diccionario, estes días, un diccionario satírico, o sea que hai que ir probando cousas, pero a poesía é o que máis me enche. Evitas que salte, sangran os dedos. No futuro escribirías libros de contos? Nunca se sabe, é dicir, non fago unha planificación así para a moi longo prazo do que vou escribir, non? Vou escribindo, como non vivo desto, vou escribindo o que me vai apetecendo en cada momento. Non planifico a longo prazo, cando necesito expresar algo, contar algo, pois empezo. De feito, de momento considérame máis poeta que outra cousa. Non hai máis mundo que os teus ollos cando non estás. Non hai máis mundo que os teus ollos cando non estás. Solo quitas ideas da xente da nosa idade? Non, este libro é moi específico da mocidade, pero nos outros libros anteriores, Elleris, en Far West, en Cultivos Transxénicos, non falo da mocidade, falo de outros temas. Falo de Galicia, falo un pouco da situación de meus pais na posguerra, en Cultivos Transxénicos falo un pouco da visión do contraste entre o que nos queda do rural e do urbano, pero con esa mestura que hai en Galicia. É dicir, os temas poden ser moi diversos. O que pasa que o que vos trouxen hoxe aquí a Porto do Son si está enfocado a vos, a xente nova. No reverso dos versos. A que por reverso? Morrer xa non me importa, desde que sei que bicarte é un golpe seco na caluga. Morrer xa non me importa, desde que sei que bicarte é un golpe seco na caluga. A vos parece vos un libro ben enfocado a mocidade? Sí. Como lectores. Sí. Os últimos poemas a min deronme moitas sensacións e recordos de xente, de amigos que faleceron. Claro que eu sempre digo que Maquinaria non é un libro no que eu tivera que imaginarme cousas. É dicir, é un libro, este libro en concreto sí que é xorde da realidade, é dicir, tanto do que me contaba a xente da realidade, do que ves na prensa, na televisión, as fins de semana, non? E de casos e experiencias dese tipo. Eu, afortunadamente, nunca me pasou nada así, pero polo que me foron contando xente nova, é un mundo que existe, non afecta a toda a mocidade, evidentemente, pero sí que existe ese mundo, non? Ainda te levo na pele. Ainda te levo na pele. SMS, chamas ese poema. Mandad eso por móvil. Ahora espera un pouco. Bueno, os profes, veñan profes. Queríamos máis chulos, non? Porque falábamos en castelán, os outros falaban en galego, xa nos queríamos máis, non? O sea, ignorancia pura e dura. O que faga eso en Porto do Son é para matalo.
Soño que reseteaches o noso amor. Esqueciches o noso password. A mí tamén me pasaba aos 15 anos. Aos 15 anos é moi difícil darse idea do que é a morte. Entón, cando escribía Game Over, os poemas do final, intentaba explicarvos que sentirades o que é a morte. E o que representa de non hai máis, acabouse, non? Entón, tede cuidado, non? Porque a vida vai te ofrecer moitas cousas, pero hai que darlle tempo. Non querer vivilo todo a correr, porque senón pode pasarnos isto, non? Cando a inconsciencia nos domina. Cando pasa, afóganse... perdón. Eu estaba pensando noutro, pero vai. Repetimos. Cando pasa, apáganse as farolas. Bueno, estes cumpreiros en todo o 100. Cando a señora me viu que compraba tantos coches e que non eran para regalo, dixe, este toleu. Este colecciona coches. Apalpándome a noite noto as costuras que me unen a ti. Apalpándome a noite! A poesía non ten por que ser algo aburrido, difícil. O sea, hai moitos tipos de poesía, igual que hai moitos tipos de películas, non? Hai películas que nos gustan e outras que non, e non deixamos de ver películas. Eu sempre digo que a poesía hai que perder un pouco medo e ir lendo cousas e probar ata que atopemos un libro que nos gusta. Esta será na morte a miña última palabra, que me dera ser gata para vivirte 7 veces. Pero ás veces metenos a idea na cabeza de que a poesía é algo que non vale para xente nova, non? E eu intento quitar esa idea da cabeza, non? Non, hai libros de poesía que non valen para xente nova nem para ninguén. E outros que os pode ler calquera. A nosa oración Apache. Estades preparados? Rueguen por nosotros, moi importante que estades todos e todas. Se non vou dicir que os de Porto do Sol non saben rezar, nin cantar, nin recitar, nin rapear, nin nada. E eu quero... E iso é un poder tamén, o poder da palabra é ese, que haxa lectores e lectoras como vos e digades, pois, isto gustoume, ou isto tal, ou non? E iso é importante. Deste libro de Maquinarias, cal foi o poema que máis sensación e emoción chegou? Pois non o sei, a min, teño os meus preferidos, pero a min gustame moito de No Way, que fala un pouco desas relacións entre os pais e os fillos. Tamén me gusta de Game Over polo que significa de intentar expresar a visión da morte, non? Porque os do principio son un pouco así de euforia, non? De, va a correr, todo a correr, pero creo que os máis reflexivos son No Way e Game Over, quizás. Apaches de reserva, rueguen por nosotros, pecadores. Apaches de Uralita, rueguen por nosotros. Como decidistes empezar a escribir libros de poesía? Pois eu sempre digo que a poesía... Eu empecé relativamente tarde, empecé así na época da universidade. Eu sempre digo que é unha necesidade que vai surdindo pouco a pouco. É dicir, eu xa me gustaba moito ler, non? Eu creo que é imprescindible que antes sexas lector ou lectora, non? E despois, cando tes cousas que te apetece botar fora de ti, ou do que te rodea, pois case vai surdindo como unha especie de necesidade, non? E entón, eu digo, eu podería vivir sen poesía, sí, pero viviría peor. Apaches de palo, apaches de asfalto, apaches de tabaco, apaches de ladrillo. O poeta ou autor que máis te gustou o libro, quen foi? Non sería capaz de dicirlo só, é dicir, eu teño moitos escritores actuais que me gustan, e tamén mortos, o sea, de outros clásicos, a mí gustame moito Álvaro Cunqueiro, pero tamén me gusta moito, eu que sei, Xavier Queipo, Rosa Neiros, non sei, gustame o que fai o Leo e a René Cajona, que fai as recitais moi punk, non sei, gustame cousas moi diversas. Apaches de barra, apaches de chapa, apaches de móvil, rueguen por nosotros, apaches de 20. Eu creo que a literatura galega
ten a sorte de que ten moita variedade hoxe en día. Entón, cada un pode, si busca, topa cousas que van polas súas preferencias, non? Entón, hai que investigar e hai que ler. Sobre todo, tedes que ler moito. Apaches de hiper. Apaches de despacho. Apaches de femento. Apaches de pizza. Apaches de pizza. Se non vos gusta algo, deixadelo, colledes outro e así, pero lede moito e probade e saberes como atopar as cousas. Apaches de moqueta. Apaches de verbena. Apaches de asilo. Agora mesmo hai xente moi boa, hai María do Cebreiro, Chus Pato, hai moitísima, Olga Novo, Celso Fernández San Martín, eu falo xa de poetas de agora, non sei, hai moitísimas cousas. Cal foi o poema que máis te gustou de Uxío Novoeiro? Cando de Uxío Novoneira gústame moito o Letanía de Galicia, por exemplo, que me parece un poema moi bo para ler así tamén en voz alta, non para comunicarse, ler en grupo cun coro. Eu imagino un coro enorme recitando a Letanía de Galicia. Despois gústame eses poemas pequeniños que ten nos eidos así dun verso, como tipo chove para que eu soñe. E iso pareceme unha capacidade enorme de transmitir emocións só con 3 ou 4 palabras, e o resto é silencio. Apaches de misa. Apaches de cinza. Apaches de unto. 4 palabras. E digo, como me gustaría a min decir chove para que eu soñe? Parece unha chorrada, pero que difícil de decir eso tan bonito. Non? Sí, un pouco. Bueno, ata aquí chegamos por hoxe. Gracias por vir. Grazas a xente de Porto de Son, que teñan sentidiño cabeciña, que lean moita poesía, gracias por invitarme, adeus, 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 bicos para todos e todas. E ata outra. Apaches de lingua! Apaches en lingua! Apaches bilingües! Apaches de Porto do Son! Amén! Os versos son para vos. Compartidios con que queirán.